Mentres, o alcalde da Estrada, José Antonio Dono, mantiña unha xuntanza que a Sociedade Anónima do Xacobeo trátase de unificar criterios e de buscar colaboración. Pídese, en definitiva, actos do Xacobeo na Estrada. O alcalde estradense xuntábase con Ignacio Santos Cedras, o director xerente da Sociedade Anónima de Xestión do Plan Xacobeo, e tratan de concretar posibles liñas de colaboración entre as dúas entidades. Ambos os dous mandatarios acordaron establecer un convenio de patrocinio por parte do Xacobeo do Festival Rock and Clown, que se celebrará na Estrada o vindeiro 10 de xullo. A intención do goberno local é dar este ano os primeiros pasos para ir consolidando esta data e considerase un paso moi importante o acordo logrado onte. Ademais, ambos os dous representantes acordaron a celebración dun acto na Estrada este verán dentro da programación do Xacobeo. O formato e os artistas deste concerto serán fixados nos vindeiros días, pero dende a xerencia do Xacobeo anunciouse que se contará con grupos recoñecidos e de calidade contrastada.